faltos da esperanza na resurrección, pero moi identificados coa paixón e as doenzas e as faltas de esperanza dun presente moi duro e un futuro sen horizonte. Todo el pueblo determina al son de ronca bocina me conduzcan a morir. Lágrimas de corazón. As comunicacións co exterior e entre as mesmas aldeas melloraron, pero aínda falta moito que comunicar e, sobre todo, falta comunicación da administración cos paisanos, que non poden comprender decisións desafortunadas precisamente porque non se conta con eles. Meternos aí en Meiraus, e en Meiraus xa tiña carretera, e era de pasar por riba de Meiraus e desembocar a colar un sitio que se chama a Cutela. O ingeniero veu unha masca a cobrar. En fin, que máis se fora un home de que tal xa non me metía por un día meteu. E agora, aí atrás, pois derrumbouse, caíron barroncas e tirou ele cunhas casas e cun centilla e así está. Por ele xa non se pode pasar. Non sabe. E por Vilela, pois vámonos servindo, pero por entre unhas casas que nada máis cabe un coche pequeno, un camión non cabe nin para lo nin para co, e así que ben mal estamos. Aquí a escola fixo o pueblo. Eu, cando acordo, xa lle demos 2 reformas. Primeiro tiña a porta para esta parte de abaixo e cambiámosla por unha ventana que tiña, onde ten agora a porta, era unha ventana. E pasámosla a porta para aí, para aquela ventana do lado, e cerramos a porta, que se fedía a escola moito máis fría. Iso xa foi noutro tiempo antes, e démoslle blanco por fora, que estaban a máis de pedra. Despois, agora anos atrás, xa pedimos unha pequena subvención, que nos deron unha pequena subvención, fallámola, dividímola, que lle fixamos unha sala, e de xogar nos pequenos, que estaba toda nun cuerpo. Hoxe, que andamos a buscar respostas pastorais para a reunión dos cristiáns no domingo, aínda sen crego, non podemos esquecer a experiencia de moitas pequenas comunidades que, faltas de crego, celebraban a súa Semana Santa e seguiron mantendo viva a fe recibida dos maiores. Desde que se termina de meter o último bolo, dícese: vai o pan no forno e a bendición de Dios polo mundo inteiro. Dios que librou isto do frío e da xeada, libro da labrada. Porque antes botábase moito pan e comíase todo o que se sembraba. Agora non, que agora cómprase e xa se vai perdendo a costumbre. Sacas o niño Jesús e ponse de cara para onde ven tan escuro e tanta tormenta, e xa empezan a clarear as nieblas, e hai que non pensou nunca cousa ninguna mala, gracias a Dios. E era o pai e o filho o trono, e dixo-lhe o pai e o filho: vámonos de aquí, filho, que aquí non hai que facer, porque entre que peluda de Meiraos e o carrizo de Teixeira e a verbuda de Querqueixeda non hai quen entre. E nada, que aquí o trono non fixo nunca desgracia ninguna, gracias a Dios. Nosotros estamos dentro, ben comidos, ben vividos, ben calientes, e vosotros estades fora, trique-traque con los dientes. Repuñamos dentro, sufrido. Que sale a o novio, acompañantes e o pedrín, e que nos dimos puros, que cantar non nos fucín. Antes, cando se bendicía o loureiro no Domingo de Ramos, dicían que se levaba as leiras onde se sembraba o pan, para que non o partira, tempo logo. E tamén para as comidas, e un ramallín así no corte do ganao, dicía que era bon señal. Pois, cando iba a sembrar, sempre, antes de me pôr a sembrar, facía o nombre del Padre, del Hijo e del Espírito Santo. E dicía:
Dios medía 100 por 1. Mas, ele non é fin con os señores, pois era unha finca grande. E foron moito tempo traballar a finca. É claro, o pan tamén é para o can. Mas estuvo sempre o can por aí, nunca lle deron nada de comer ao can. Mas un día foi e deitouse na finca, o can. E cando era para recoller o pan, non houve pan ninguna máis onde estaba deitado o can. Aquilo tomou Dios por un castigo. Ao lado do lume, fomos escoitando e vivindo con gozo os testemunhos de fe e de identidade coa terra dos veciños do Caurel máis próximo á Pedrafita. Tamén escoitamos contos moi tradicionais. E en Louzarela escoitamos o brindeiro máis sonado da comarca. Pois tiñalle sentido falar moitas veces así ao pai de que iba un pai e un fillo gadañar, e aí a parte da baixa do pueblo encontráronse cos. E entonces foi o fillo que a gadaña e disse, voy a dar que a gadaña, quieto que va, que nos devora aquí, non te metas nada con ele, deixo. E agarrou ao fillo e retiráronse e puderon salvarse, que non se atinastara nada os. Bueno, ante día, pois, xuntábase unha pila de leña aí, e xuntabas a mocedade do pueblo e a todos, porque xa se traían os músicos que viñan dormir ante día da festa, viñan dormir aí co pueblo. E xuntábámonos aí, e viña a fiesta, e unha hoguera de leña aí, os chavales, pois, iban e xuntaban a leña por aí das portas. Iso dixeno agora, pero non é o primeira, e tamén lles dou moitas gracias aos veciños de Teixeira. Eu agora estou así, pero non lles pago o cupo, doulles 1.000.000 de gracias por me meter nese grupo. A iso claro que o dixen, e tamén ensina vela, e tamén lles dou as gracias a todos de Louzarela. Eterno.